yo. Isto é maravilloso. Eu na máis encender o chirimbalo e xa estades aquí todas. Moi boa tarde, querida xentiña, vou pasar lista a ver de quen chega puntual ou a quen lle poño falta, porque as 3 faltas xa depois non podedes facer o exame. A ver quen anda por aquí. Nieves, hola, que tal? Nieves Álvarez, que tal? Yolanda Canosa, desde Cotobade. Que tal? Moi boa tarde. Carla, moi boa tarde, desde Portugal. Hola, querida Carla. Como non, Celi de Extremadura, a pesada de Celi Extremadura, é unha pesada, está en todos os lados de Ormi, ten a omnipresencia, está na radio, está na tele, está no YouTube, está sempre tamén en todos os sitios. Ten o dom da omnipresencia. Moi boa tarde, Celi de Extremadura. Hola, que tal, María Souto? Que tal, María Chaves? Moi boa tarde. Desde Portugal tamén, sin sol. Pois mira, hoxe aquí estivo un día medio nublado, pero moito frío, a verdad que non fixo. Hola, que tal? O terceiro me gusta doullo María Souto. Vou dicir unha cousa, o terceiro é o segundo dos perdedores, porque o primeiro dos perdedores é o que queda segundo. O sea, ganador solo hai un, así que ganador solo... E delle dando a me gusta, avísovos que solo hai 13, é mal número se non crece, porque é un número de mala suerte. Bueno, 16 xa. Hola, que tal? Hola, guapa. Hola, María Teresa, hola, que tal? Conchi Monge, desde... Espera, aquí ten as gafas e así xa non me xoa. Desde Vitoria. Felices festas tamén para aí de volta, e que teñamos unha boa entrada no ano. Moi boa tarde desde Santiago de Compostela. Hola, que tal? Susana Barbazán. Nunca escoitín Barbazán, o sea, Barbanza sí que é de onde son eu, pero nunca escoitara tampouco o teu apellido. Está chulo, é peculiar. Lourdes Rodríguez, buenas tardes desde Narón. Boas tardes, Nusca. Desde Arteixo, Inés, hola, que tal, Inés? Manolo, moi boa tarde, boas noites, Nusca, e a todos. Noites porque xa de noite, pero realmente son as... A mí, vou vos dicir unha cousa, estuve a facer así como a chollos, cousas que tiña para facer, e como non sei se vistedes o meu último reel, pero fixen un descubrimento sexual na miña horta. Tuve a fazer, hola Xavier, se che botaba en falta, dixo eu, este home se non me chega, non lle levo o aguinaldo o próximo jueves. O jueves vai haber sorpresa, que vos levo un aguinaldo. Hola, que tal desde Terrachá? Hola, moi boa tarde. Boas noites desde Santiago, moi boa noite, Mercé Carreira. Boa tarde, Nusca Irene, María Teresa Robles, soy de Santiago, te escribo desde Mugardos, soy la tía de Alenja, lembras? Joder, teríame que recordar porque non é un nombre moi común. La tía de Alenja. Sóname, o primeiro que me chegou á cabeza, dunha rapaciña que pinta moi ben. Dibujos, así con bolígrafo ou algo así. Sóname a min, pero non sei, non me sona demais. María Teresa, descúbrenos o secreto, porque aquí non hai secretos e non nos enteramos de nada. Eu quero saber quen é Alenja. Así que xa estás escribindo outra vez e contestándonos a todos, que agora quedounos a todo o mundo a intriga. E non pode ser. Dádelle ao dedo, non esquecer. Facedelle moito caso a María José Rodríguez e dádelle ao me gusta, porfa, porque é unha maneira de manter vivo o canal meu, bueno, o de calquera persona, que fagamos así contenido nas redes sociales. É moi importante axudar dándolle ao me gusta. Non costa nada dándolle ao me gusta, compartindo os vídeos que máis vos gusten, con xente así, que iso axuda moitísimo. Non teño bo día. E logo, María Souto, que che pasou, lo? Perdouche eu o bo día, moi bo día. Ahora xa o tes. Se o tiñas máis cativo, agora telo que ter xa un pouco máis bo, porque xa che din eu un cacho do bo día que tiña eu. Moi boas noites desde Nigrán. Hola, que tal? Mónica Fernández. Moi boa tarde, moi boas tardes, María, Ricardo. Boas tardes, miña amiga. Que tal, Ricardo?
como vai todo? Ricardo, meu amigo Richie, que onte ven comigo de festa, e non nos tocou un premio, que había ali un premio de sorteo e non nos tocou, nin a min, nin a Richie, me cago en todo, pero é unha tontería, se a envidia fora tiña. A ver, María Souto, explícanos por que tiñas un mal día por culpa da envidia, porque iso solo é o día dos que xogades a lotería, que lle toque un veciño que lle queres mal e a ti non. Así, sí, pero do resto, a min explícame, o sea, eu necesito saber que é iso de niño. Eu teño que saber que é o que pasa. Ou non mo contas, ou para contarme a medias non. Agora queremos chicha, queremos que non lo contes. María Souto, gracias non. Carne en el asador. Queremos saber que é o que pasa. Ola, Nusca, hoxe por fin poden collerche en directo. Moi boa tarde, Manuela Algarfojo, Mallo. Pois moi benvida. Unha denuncioume porque quere o cura. Denunciouche... A ver... Estas cousas é que me intrigan muchísimo. A ver, alguén denunciou a María Souto, alguén sin dous dedos de frente, porque senón... Non está por aquí Grisián, non? Ah, sí que está. Cris, que ti que pensas? Porque ti estas cousas penso que entendes. Vamos a ver. Hubo unha que denunciou a María Souto porque quere o cura. A mí se non me explica máis non entendo, pero se alguén entende a teoría da conspiración, a mí que me explique. Hola desde Victoria, me encanta tu directo. Ah, que guai. Antonia Mares. Moi boa tarde, Antonia, moi benvida desde Vitoria, hasta Galicia. Mirade que maravillosas son as tecnologías ben usadas, con sentidiño. Te sigo desde hace pouco, pero me encantas. Un saludo. Pois, María Antonia, ti a min tamén xa me encantas, porque como non me vas a encantar mandándome un mensaje tan bonito, non te olvides de darlle ao like, porfa, que só hai 53 likes, e son casi 100 personas. E non pode ser. Hai que dar ao like, que non costa nada, non vos vai a valer nada, nin vos van mandar propagandas ao teléfono, nin cousas desas, porque lle deades ao like. Hola, Antonio, que tal? Boullosa, moi boa tarde. Carla, Nusca, esta semana na radio falaran da miña mensaxe, mas non a leron totalmente, pero polo menos conseguí mandarte un besiño desde aquí, desde Portugal. Mirad, a verdade é que Carla mandou un mensaje bonitísimo á radio e mandaron a min, porque pedín que, por favor, que mo mandaran. Quixeno transcribir para poñelo no vídeo que vos poño despois da radio, aquí no canal, pero non me collía ben, porque era moi pouco tempo. E non o leron todo, Carla, o sea, sí que o leron todo, falamos del na redacción, estuvo moi guai, pero non o leron todo porque querían non deixar consultas atrasadas logo, non? Que non querían deixar consultas sin contestar, non? E conseguímolo, que fun a toda a leche, pero conseguímolo. Pero de verdade, un mensaje tan bonito que me mandou Carla desde Portugal que vos lo vou a ler. Bueno, se me deixa Carla. Bueno, sí, claro, porque de feito mandou unha radio para que fose público. Así que vou volo a ler, porque é un mensaje moi bonito. Aquí está. E máis, vou intentar, porque o mandou en castelán e máis en portugués, e vou intentar lelo en portugués. Carla, non me sacrifiques, quero dicir, eu leo en portugués como podo. Hola, persoal da Radio Galega, saludacións desde Portugal, onde un ouvinte foi conquistada pela magia galega. Tudo gracias a Nusca. Antes de encontrar no YouTube, nem imaginaba o que andaba a perder. Agora, a vosa radio, os programas de televisión e o canal de Nusca facen parte da miña rutina. Non me digades, peinda, sigue, Nusca, o teu canal é maravilloso, máis preciso dicer que a túa mae
é unha estrela absoluta. Os vídeos con ela son pura ternura. E xa por casa adoramos cada minuto. Obrigada por partillares tanto cariño, cultura e boas energías connosco. Un montón de veciños. A túa mãe xa é a favorita da casa. Un abrazo e que continúen todos a brillar. Non me digades que non é un mensaje bonito, é un mensaje así bastante largo, entonces como na radio decidiron mellor darlle cabida a máis preguntas, pois leerono, pero fixaron como un resumen. Pero que sepas, Carla, que eu leíno todo, que me gustou moito, moito. Moi boas tardes desde Vigo a todos, moi bo ano 2025. José Manuel! Bueno, claro, é que non nos vemos hasta o ano, agora que estou pensando, iba a dicir a José Manuel, ainda é para a semana, pero claro, se non é para a semana, é pasado mañán cambiamos de ano. Me madriña querida. Hola, Nusca, os estuve na túa terra. Moi ben, Adrián, pois estuvestes nunha terra boa, quero que sepas que estuvestes nunha das mellores terras, porque, a ver, a min gustan moitas terras, pero a miña tamén. Ai, como que é a servilleta. Dinos, Cristian, a ver, estou triturando as mondas dos plátanos. Pois entón non podes estar escoitando o directo mentre estás triturando as mondas de plátano, porque as mondas de plátano fan moito ruído. E non se pode escoitar, ou faz unha cousa ou faz outra, Pero bueno, faz moi ben, Cris, facer reserva para a primavera de potasio, para lle botar aos frutales e todo. Así que aconsello vos a todo o mundo ir guardando á parte as tonas de plátano, nada de facer té de plátano, que isto non vale para nada. As tonas de plátano enteiras, poñelas a secar, ainda que sean cachiños pequenos, se non tendes unha boa máquina para moer, moedelo cun molinillo de café. Pero cortádelos en cachiños pequenos e xa está. Cando secan quedan pequeniños, como as grans de millo. E iso triturádelo e facedes unha fariña que é casi todo potasio. E vai vos axudar moito nas plantas cando estean en floración e cando estean cuajando os frutos e cando estean medrando os frutos, o sea, cando teñan flores. Dame igual que sean plantas ornamentales, que sean plantas frutales, que sean plantas tipo solanáceas, como os pimentos, berenjenas, tomates e demais. E vaille moi ben o fósforo para todas, así que facedelle caso a Cristian, que ela sí que sabe que está a triturar as aquelas. Ola, Nusca, os anduven pola túa terra, iso xa mo dixo Adrián antes, o que pasa que eu repetino a ler. Unha vez outra, vamos alá co segundo capítulo de María Souto, que así en capítulos tamén mola máis. Vamos alá. Que lle pasou a María Souto? Unha veu ao traballo e denuncioume porque di que ela non anda co cura. A Guardia Civil flipa, ao cura é fino, quere a todas para rirse delas. Dios, María Souto, nin explicándomo o entendí. Ai, que non o entendí, María Souto. Que coño nos queres dicir? A ver, unha persona veu ao traballo e denuncioume porque di, vamos ao clip, que ela non anda co cura. A Guardia Civil flipa. E o cura é fino e quere a todas para rirse delas. O sea, me supoño que é un pájaro espino, non, María Souto? Un pájaro espino que está a picotear cando confesa as musas, confesas moito, máis da conta, e depois, pois claro, o cura depois non quera ningunha, pero quera todas. Non é parvo, Que pena que non nos tocara onte. Richi, non te preocupes, meu amigo, que para a semana volvemos a ir. Bueno, para a semana non sei se hai concerto outra vez, pero o próximo concerto que haxa, imos. E facemos outra vez o sorteo. Non te preocupes, que algún día nos de tocar. Non te preocupes. Hola, Nusca. Nusca, crees que en Galicia se pode cultivar trufas? É logo onde se cultiva, claro que sí que poden cultivar trufas, pero sabes que para cultivar trufas non podes plantar eucaliptos, nin podes plantar pinos,
hai que plantar carballos, porque senón debaixo dos eucaliptos non se dan, debaixo dos nogales tampouco, debaixo dos castaños tampouco. Así que, sí, claro que se poden dar, pero hai que facer outro tipo de plantacións de árboles. Claro que podes ler, mereces todo o noso cariño, claro que a podes ler. Gracias, Carla, que tarde lín isto, porque xo lera, quero dicir que non me deras o permiso, xo lera. Pero, Carla, un bico grandísimo para todos os da vosa casa que estades aí. E outro de parte da miña nai, que aínda non lle dixen nada, pero ela escoitou a radio. Así que darei un bico da vosa parte, de parte da xente de Portugal, voulle dicir, de xente de Portugal. Unha tontería, a ti para ter 56. Bueno, a cantos ten o cura, lo? Porque 56 non son tantos, que pasa con 56? Que con 56 non estás fora de mercado ou non? Non, con 56 ainda estamos como as rosquillas. Ola, Nusca, tengo unha azalea que non prospera nada. Tiene como un musgo amarillo e blanco. ¿Qué le puedo hacer? Muchas gracias. Primeiro, Alicia, quitarlle, bueno, o que eu me imagino que ti lle chamas musgo amarillo e blanco, polas características que me das, me imagino que son líquen. O que tiña a Catedral de Santiago antes de que a limparan agora, que botaron 80 anos para limpar a catedral. O que hai nos muros, nas pedras pegados, que é un líquen non é un musgo, non é o mismo. Ou tamén en sitios, en madeira, por exemplo, pero en sitios moi fríos e moi sombríos, onde non lle dá. Entón, primeiro, a azalea nata é en bo sitio, porque se ten líquenes, que me supoño que é iso, musgo amarillo e blanco, se non son líquenes, tesme que mandar unha foto, porque non sei que tipo de musgo é amarillo ou blanco, non hai ningún. Son líquenes. Tes a azalea en un sitio demasiado frío e demasiado sombrío. Tela que cambiar de sitio cando podas. Agora estás en boa época para poder cambiarlo porque non vai a sufrir tanto. Así que cambia de sitio. E quítalle os líquenes, porque o líquen pegado no que sea, nos frutales, nos tallos ou no que sea, non fai ben. Porque vai absorbendo, vaise pegando cada vez máis e faille daño. É como se foran crochas, é como se foran llagas, cicatrices. Entonces, quítallos, raspándollos pouquiño a pouco e cambiar de sitio, porque seguro que até en un sitio demasiado sombrío e demasiado frío. Perdona, é unha tontería o cura no medio e a ti para ter 56. Pero non ten mal ninguna, logo, se o cura quería, e se ela quería, 56 non é unha tontería, quero dicir, é unha historia de amor. O que non sei por que che denunciaron a ti. Contánoslo, por favor. Nusca, que teñas un bo Nadal, eu voume, que me teño que ir. Bueno, Irene, pois igual tamén para ti. Eu tomo moitas pastillas, dinos Cris Xian, pois reparte, Cris, non queiras tudo para ti. Pero a positividade que desprende Nusca é o mellor remedio. Cristian, aquí estas cousas tan bonitas, a mí non podes dicir estas cousas tan bonitas, pois non sei que facer con tanto cariño, se non estou... Cáusame angustia non estar á altura das vosas perspectivas. Hola a todos e a todas, e a ti, Nusca, llego un pouco tarde. Alicia, chegaste xusto a tempo, non estamos falando de cousas importantes, de verdad que isto é totalmente trascendental. Non... Hola, Rosa Mari, que tal? Saludos, Alicia Mayo, que tal? Oí lembranzas desde Ribeira no norte de Uruguai, fronteira con Brasil. Escrevo en portugués porque é moito parecido á túa fala. É moi parecido, Yendo Santos, faz moi ben, pero podesme escribir tamén en castelán se queres, ou en portugués, se sabes. Genial, porque che vou entender perfectamente. Mándoche un abrazo para Ribeira no norte de... Desde Ribeira no norte do Uruguai, fronteira con Brasil. Bueno, pois iso, mando un bico moi grande e moi benvida aquí ao meu canal. Dinos, José Luis, busca, se sei que non queredes escribir, busca, a N debe estar xusto ao lado da B, no teclado, porque moita xente, en vez de chamarme Nusca, chámame busca. Déxame mirar unha cousa.
Xusto, está, claro, na fila de abaixo, MNB. Eu xa sei que quere dicir nusca, pero puxo busca. Tes que arranxar o reloxo. Non se move. Como que non se move? Si iso, pon que son as 7:20. Pon que son as 7:20. Son as 7:20, non? Pasaron 20 minutos. Sí que se move o reloj. Como que non se move? E se non mires para o reloj, mira para min. Tal cual, ves? Será que o cura lle gustan as chicas? A ver, ao mellor tamén lle gustan os chicos, pero como que é como menos pecado con chicas que é con chicos. Sabedes que os curas hai que ter cuidado con todo. Eu tamén triturei hoxe cáscara de ovo, de plátano. Mi masa, teño 2 botes dos suavizantes cheos. Mi má, iso é moita tona cos ovos aínda se xuntan rápido, pero cuidado, para xuntar iso en plátanos triturado, moi ben, Carai, que ben fixestes os deberes, Seli. Cheguei tarde, pero cheguei, Nusca, vou tarde para plantar brócolis e coles. Aquí xía bastante, pero non neva. Non vas tarde, o que che aconsello é que cubras, as coles non é tarde, aínda hasta marzo, porque aquí hai xente que as planta en marzo, depende de se as plantas co trator ou se as plantas ca lajuña, porque claro, a ver, ninguén se lle ocurre agora poñerse a sementar coles, xa as tens que ter sementadas desde fai un par de meses ou polo menos. O que pasa é que se as deixas medrar no tallo onde as sementastes, van a crecer moi altas, e se son moi altas póñense co trator ao rejo, e se as plantas ca lajuña pois non poden ser moi grandes, por iso as hai que plantar agora, pero non máis tarde para plantalas, hasta marzo ou así non máis tarde, pero aconselloche que a tapes con unha malla térmica, unha malla térmica, vou lá enseñar, porque ademais mañán vou á televisión, mañán é lunes, mañán vou á televisión, vou a estar no Quen anda aí, falínlle de levar a malla térmica para enseñarlle á xente, para vou lá enseñar a todo o mundo, pero como a teño aí, pois vou lá enseñar. Fun a comprar para tapar eu tamén un talliño que teño ali, e de paso, xa vou lá enseño, mirade. Vedes como é? Parece unha entretela. Que malcheira. Parece unha entretela. É como media transparente. Pero o bo que ten é que non deixa pasar o frío, e de feito é moi como calurosiña, amorosa, e tampouco deixa pasar a chuvia. O sea, haina que separar do que estea plantado, sabes? Se algo está plantado así, non podemos poñer a tela xusto aí pegada, porque senón non lle vai facer nada. Si queredes cubrir o que plantedes aí, é isto separado polo menos uns 10 centímetros ou 15, mínimo. É moi económica, creo que é, non sei, sobre 50 céntimos o metro cuadrado doble, a doble tiro, porque ten 2 metros de alto, entón pois fai moi boa partilla para tapar así os cultivos. Entón recomendoche, unha cousa che dixo, as coles de Bruxelas, antes de que empecen a dar coliñas de Bruxelas, van a botar moitísimo tempo na terra. É unha verdura que tarda moitísimo, pois como uns 8 meses, ou 9, así que non teñas presa. Valos a plantar agora e ao mellor a principios do otoño ou finales de verán podeche empezar a dar coles de Bruxelas. É unha verdura que máis ben é do inverno. Estaría genial plantala a finales de primavera, por exemplo. E así empezarías a ter coles de Bruxelas agora no inverno, que se dan mellor no inverno, pero tamén se poden plantar agora, sin problema. Será que o cura se lle gustan as chicas? Eu tamén, a ver, mi má que tantos mensajes, deixín atrás, Dios mío. A ver, hola Nusca, son Dolo de Carballo. Hola María Dolores, moitas felicidades por todo o que vas, aprendemos moitísimo, e a min as mondas do plato non poñense negras, valen igual. Téñense que poñer negras, María Dolores, esa é a clave, para que a monda do plátano sea asumible comestiblemente falando por unha planta,
unha planta non come unha tuna de plátano, nin recién sacada do plátano, nin aínda que estea negra, quero dicir, que nós sequemos a tuna de plátano solo é para poder triturala, facer unha fariña dela, como se foran polvos de talco. E facemos que as bacterias e os organismos e microorganismos que viven no noso chan sean capaces a descompoñelo para transformalo en outra cousa que lle sea asumible polas plantas, pero facilitamos moitísimo o traballo se o botamos seco en polvo, e negro, queda negro, bueno, negro non, queda como marrón oscuro. A resenda de chocolate, vai vos a sorprender, porque a resende tal cual a cacao amargo. Que se poña negra é normal, porque ao deshidratarse, un plátano, cando vai madurando, xa se vai poñendo el negro porque sí. Pero se o sacas da súa fruta, sécase antes, o sea, que fai a maduración moitísimo máis rápido. Entón, tense que poñer negro, pero ese é o seu proceso natural de quedarse deshidratado. É así como ten que ser. Teño os do traballo recoletando mondas de plátano. E os da casa todo o días comendo plátano de merienda. Ai, que bueno. Encántame. Eu poño toda a familia a comer plátanos. Escoita, xa me estou imaginando a todos os da casa dicindo: xa estás outra vez cos vídeos de Nusca, ou cos esa dos plátanos. Porque moitas veces cando me encontro con xente por aí, mira, este é Nusca, que alegría ver chuta. A muller saludándome, e o home normalmente é o que me di: todas as noites cos teus vídeos, todo xa me ten hasta aquí cas mondas de plátano, cas cascas de ovo. Fai un mundo de gracia que é algo moi común. Así que me estou imaginando. Así non podo dormir, así me chían os oídos. Depois chían o oído a min e dixo: quen falará mal de min? Pois todos os que lle facedes comer os plátanos. Rechispa. A ver, non sei, vou non saber mañán, o cura ten 44. A María Souto, eu necesito saber toda a historia, pero ben contada desde que empeza hasta que acaba, porque non me estou enterando por capítulos, non me estou enterando de nada, porque me deben faltar capítulos. O reloxo de atrás. Vamos a ver. José Luís Ribeira, con V. Antes eran E20 e agora son E25 pasadas. Como que non anda o reloxo de atrás? Pois claro que anda perfectamente. Ola, Nusca, teño un bambú e estáme amarillo. Que lle podo facer? É como o tes, porque iso é moi importante, eu non son adivina. Concha, tesme que dicir, se o tes en agua, se o tes en terra, donde o tes? Porque estaría ben saber que é o que pasa para que o bambú este amarillo. Está amarillo, está morrendo, pero estaría ben saber como o tes para dicirche que poderías facer. Moi boa tarde, já vi que llegaste a 30.000 en YouTube. É verdad. Moi ben, Cristina, joder. Que alegría me acabas de dar, Cristina, porque que esteades pendientes así desas cousiñas, que son detalles, quero dicir, eu tampouco non romantizo eso de ter moitos seguidores, cousa que me alegra moito, que me estou encantadísima, pero non me obsesiono con cifras, non? Pero sí que me fixín o outro día, dixo, pasín dos 30.000 e estou en 30.159 suscriptores no canal de YouTube. E que conste que eu sei que moitísimas de vós, moitísimas da xente que me seguides, non estades suscritas, pero porque non sabedes como se fai. Porque teñeme preguntado moitísimas veces xente que, a ver, a min que me vai a seguir? A min non me van a seguir rapaces e rapazas de 15 anos. Está claro que a min a xente que me sigue é porque ten algún interés ao mellor pois na horta, nos cultivos, ou, bueno, ás veces tamén fago así algún chiste ou comidas ou así, pero a franja de edad da xente que me sigue a min é xente, dixo eu, a maioría, entre 35 e 70 anos. Entón, claro, é unha franja de edad que, como a min, chegamos tarde ás tecnologías e costanos
saber cousas. Pero moita xente ten me preguntado, como se che fai eso para suscribir, que eu non sei, sempre o dis, pero non sei como se fai. Entendo e comprendo que moitas non. Se estuveran suscritas todas as persoas que queredes, que eu sei que me seguides e que mirades sempre os vídeos, pois igual chegaría a 50.000, ben, pero que va, hai moitísima xente que é maior e non ten quen lle axude ou quen lle diga como se fai e non sabe facelo, pero bueno, entendo, é totalmente comprensible. Moitísimas gracias, Cristina Pérez, por, non sei, por estar atenta. O sea, iso demóstrame que che importa o meu canal, que che importo eu, que che importa... moitísimas gracias, Cristina. Que tantos mensajes. Nusca, teño unha... A ver, Nusca, eu xa che dixen que cas coles de Bruselas daba tempo a quedar preñada. E a parir é que este en edades de facelo. Sí, pero é que dá tempo, porque unha col de Bruselas non lle preocupa tampouco ir con paciencia. E vou vos dicir unha cousa. As cousas máis ricas da horta, as que están máis sabrosas, non se teñen que apurar a medrar, porque todo ten que levar o seu tempo. E agora parece que o queremos todo para antonte. Se queremos espabilar unha planta máis do que ela... A ver, unha planta leva de medrar o que lle leva a medrar. E teñense que dar unha serie de condicións todas en concordancia para que a planta creza, digamos, rápido, non? Rápido dentro da súa maneira de crecer. Pero se nós queremos que unha lechuga, en vez de estar lista para comer en 3 meses ou en 2 meses, depende da lechuga, estea lista en 20 días, tamén se pode facer, claro que se pode facer, pero tendes que espabilala. Hai que botar químicos, enraizantes, artificiales e abonos que a planta non está medrando porque ela quer, está medrando porque lle obligan, pero non podes saber igual que é que lle leva o seu tempo crecer. Pero estou vos dicindo igual para os tomates, que para os pimentos, que necesitan a fertilización que lle fai falta para poder crecer, porque da nada ninguén medra, ninguén produce células para seguir reproducíndose e sendo máis grande ou crecendo ou que sea, sin nada, da nada. Pero botarlle cousas demais para que enraísen máis rápido, para que medren máis de contado, para que tal, se estamos apurando un cultivo, ese cultivo non pode ter o mesmo sabor que se medra porque pouquiño a pouco, como lle dé a gana. Hai veces que plantas un tomate e en 2 meses e medio estás tendo tomatiños. Iso é maravilloso, pero é maravilloso se ti deixas que a planta cesa ela e deixas que a naturaleza faja o que poda. Pero se fai moito frío, se non lle quenta o sol diariamente ou porque é unha primavera moi chuviosa ou que sea, pois vai levar máis tempo medrar a ese tomate, porque necesita horas de sol. Entón, claro, se o obligas porque lle botas espabilantes para que creza máis rápido, vai a medrar, porque para iso son eses químicos especializados para que crezan máis, para que enraísen máis, para que medren máis rápido, pero non vai a ter o mesmo sabor que se madura porque lle dá o sol. Non, pois eso. Entón, Nusca, teño unha rosa do desierto dentro da casa, diante da ventana, pero sen o sol directo, e está poñéndose con follas marrón. De que pode ser? Regua por inmersión. Pero, a ver, a rosa do desierto podela plantar, Bueno, non plantala, pousala encima dun pouquiño de sustrato para que manteña a humedad, porque a rosa o que non quere sí que hai que meter en agua para que desperte, porque sabedes que pode botar anos e anos e anos e anos sendo unha pelota castaña, seca, deshidratada de todo. Cando ten humedad é cando abre, cando se pon verde, bonitísima, parece como unha alga.
Pero vou che dicir unha cousa, chamase Rosa del Desierto precisamente porque no desierto hai sol directo, non hai moitos oasis, así que tela que poñer en sol directo e podela pousar en riba de sustrato húmedo, non plantala porque non hai que plantala, pero sí en riba de sustrato, para que se aguante un pouquiño húmedo. Mira, Fina, que facía moito tempo que non estaba por aquí, pero quero nos desear un feliz ano e que nos vaya mellor. Un abrazo para ti e para todo o canal. Moitísimas gracias, Fina. Nós tamén, todos os que estamos aquí, e máis os que non están, que van a estar despois en diferido, deseámosche tamén un moi feliz ano novo. Desde Venezuela, saludos, Gladys, moi boa tarde. Desde Venezuela, mirade ti, que cousa máis maravillosa son as redes sociales que estamos falando aquí, xente do mundo inteiro, de polo mundo adiante, e estamos todos aquí na miña cociña, verdad? Noso reloxo vémolo do revés que ti. Ah, amiga. Bueno, pero ainda que o besades do revés, si a agulla vai cara ao 8, é porque vai para menos 20. Non pa é 20, non pa é 40, non. Claro que o vedes do revés. Pero bueno, serán cousas da pantalla. Non vos preocupedes que xa, cando xe hora, xa alguén ha de dicir, bueno, venga, hasta luego, tal, xa non pasa nada. A ver, alguén me pode ayudar? Non podo facer comentarios en los shorts del canal, estou suscrita, e antes podía. Ai, Nieves, que cousa máis rara, Alguén máis lle pasa iso, porfa? David... espera, pero avisádeme de que hai lesmas. E así xa as mando eu a paseo. Ala, David, a tomar a xesta. Mandeiche 2 preguntas para a radio e non me lembro cales porque teño memoria de peixe e solto según se me ocurren. Isto está genial, Ti ahora xa tes o WhatsApp da radio, porque unha vez que mandas un mensaje xa che queda sempre o WhatsApp. Cando teñes pregunta, lanza as preguntas que total a min vamos a facer chegar, vamos a mandar igual. Pero ali están a agardarche para o próximo jueves. Moi ben! Algúnas mandaronme xa, pero bueno, ás veces non me mandan todas, chego ali e fanme preguntas que non sei ben de que van. Nusca, están discutindo aquí na casa se os bancales, cando se fan, se recomenda poñerlle unha malla por debaixo para evitar que entren as toupas. Feliz ano. A ver, Jesús, vou a acabar eu ca discusión esa que tendes na casa. Mira, o de poñerlle unha malla aos bancales non é que sea unha mala idea de todo, pero a ver, se lle pos unha malla non pode ser de ferro, non pode ser de aleación, non pode ser galvanizada, tería que ser unha malla de aceiro inoxidable, porque senón, date conta que calquera tipo de ferro con aleación, aluminio ou así, en contacto directo ca terra durante sempre, continuo, iso vais a acabar descompoñendo e desfacendo en menos do que canta un jalo, vamos. Se é de aleación ou de ferro non che chego anos, se é desa malla de jaliñeiro que tamén ten algo de aceiro pero non o é, tamén se che oxida en uns meses. E para poñerlle unha malla abaixo para que non entren as toupas, para poñerlle unha malla de aceiro inoxidable, polos cartos que che pode valer, digo cheu que se lle pasan as ganas aos da casa de seguir pensando que lle hai que poñer malla por debaixo ao bancal. E se lla pos de plástico, que tamén podía ser unha opción, o plástico tarda moitos máis anos en desfacerse, pero bueno, has de acabar tendo algún furadiño. Pero se lle pos un tipo de malla que sea moi pequeniña, que sea así, os buratiños así, porque date conta que, como sean do tamaño de unha moneda de 5 céntimos de euro, por aí xa se che van a colar non toupas, pero sí ratillos de campo, musarañas,
porque por onde meten o fuxiño a musaraña, mete o resto do corpo, e non é nada, e tamén che van a comer cousas, o sea, a malla ten que ser moi, moi pequeniña. A min está se me ocurrindo un tipo de malla que hai, que é bastante gordo o plástico, e que se usa, bueno, os que son desde costa ou de zona de mar, a veces de saber de cal vos fala, ou que se lle fan os saquiños para meter en dentro a carnada de dentro das nasas. Sabes que se poñen en dentro das nasas, pola parte do tubo, en dentro, unhas estiñas. Hai a malla en verde, en blanco e en castaño, neses tres colores, que eu sepa, son de mar, pero creo que hai só eses tres colores. É unha malla que ten pois, así. Así de pequeno, é así. Entón, ese tipo de malla, que tamén vas a gastar unha pasta para poñerlle debaixo dos bancales, tamén valería. Pero, ollo, non valería, ti imagínate, pousar a malla así, ti imagínate que a miña man é o bancal. E que ti pousas a malla arredor así. Así non valería. Terías que con un taladro ou con algo facerlle un anclaje todo alrededor, porque senón unha toupeira vai a vir, métese así e non lle costa nada meterse xusto por o lado entre a malla e a parede do bancal. O sea, por aí entran perfectamente, e máis sin querer, porque elas sempre van pegadas á parede do bancal e depois para subir para arriba só terían que facer un pouquiño de forza e apartar a malla. O problema sería que depois non sería capaz de salir para fora, porque depois non vai a encontrar maneira de salir se tal a malla por todo. Así que, Jesús, o de poñer de malla debaixo, traballeira, e máis non vale calquera cousa, porque de aceiro inoxidable, digo eu que para un bancal de 1 metro por 2 metros, igual non che chegan 200 euros, que va, non che chegan. De malla de aceiro inoxidable, ou 300, ao precio que está todo agora. Sabes algunha variedade? De onde é ese acento? De España, Galicia. Nieves Álvarez, mira ti se tes activado o chat. Porque igual, pois sí, Rafa, pode ser. O Lenusca, cando podo facer pujas de bimbio para facer unha sebe vegetal. Debe de ser como unha parede vegetal ou así. Xa podes collelos agora, Silvia. Podes facer como pujas de, cantos serán, 30 centímetros ou 40, e simplemente tes que clavalos no chan, plantaos todos xuntos, e de que estean aí plantados durante 1 mes ou 2 ou así, vanche a empezar a botar follas e outros van a secar, pero desta maneira asegúraste que todos os que plantes para facer a túa parede vegetal ou que queiras facer un tipio ou que queiras facer, vaste a asegurar de que todos teñan raíz, porque se empezas a facer sacas pujas, solo, te imagínate, colles agora a corre, non o bimbio que lle chamas ti, límpala, córtala en cachos e xa faz a túa parede ou que queiras facer, que non sei ben que é o que queres facer, pero algúns poden fallar, polo que sexa, tal, entón sempre che van a quedar huecos. Entón, o meu consello, nestes casos, é que poñas a barbar varios vaselos, o sea, colles os bimbios, os máis gordiños, ou, bueno, non os máis gordos, porque os gordos poden ser moi gordos, pero de 1 centímetro máis ou menos, córtalos así, de 30, e polos todos xuntos, abarbados, espichados en terra, en un sitio onde non lle dé o sol, o pouco sol que poda vir, que non lle dea. Sombriña e frío bastante, que é a mellor maneira para prenderen. E iso, cando veses que en 1 mes empecen a botar follas novas, desbotas todos os que non botaron follas, porque se non as botaron xa non as van a botar, e despois xa podes facer a túa genialidade cos bimbios, que me gustaría moito saber que é o que faz. Así que, cando o teñas feito, mandasme unha foto e enséñasme que é o que estás a facer. Ou nómbrasme no teu canal ou así, mira, Nusca, o que quería facer daquela cos bimbios. É así. Pero xa estamos no tempo, o sea, diciembre e xaneiro son os meses de andar cas corres, o sea, no pleno inverno. Así que xa deberíades de empezar a apañalas, as corres, hainas que deixar secar para despois poder traballar e facer os cestos tamén.
Eso es español del sur de España, parece. No, Carlos, del norte, totalmente del norte. En el sur es andaluz. Sabes algunha variedade de tomate que resista o mildio? Ningunha, porque xa temos que estar sulfatando todas as semanas. Ai, mi madre. É mellor mercalos. Mira, Reme, resistir ao mildio non hai ningún tomate que o faja, ningún. O mildio, o que hai é variedades que son un pouco máis resistentes que outras variedades. Iso é indudable. Eu digo moitísimas veces, e non me cansarei de repetírvolo, para que o teñades en conta. Hai xente que se empeña en ter unha variedade de tomate porque lle deron a probar e pareceulle riquísimo e quere ese tomate. Ou porque o ten fulanito e dáselle moi ben. A ese fulanito dáselle moi ben. Pero non é iso que hai que facer. Porque, mira, cada horta é un mundo totalmente diferente á horta do lado, aínda que estean pegadas, porque van a estar definidas porque unha ten un muro máis alto para lle máis, por exemplo, o vento do norte, e a esta non lle afecta porque ten aquí un seto, outra que está un pouco máis á intemperie non pode ter nada porque o vento do norte queimalle todo, ou unha horta que ao mellor lle pase un regato ou un río cerca ou ao lado mismo, vai a sufrir moitísimo máis frío e máis heladas no inverno que unha horta que estea pois un pouco embalgada, que non teña un río cerca, porque non vai haber ese tipo de heladas, nin tampouco eu mismo. Unha horta que estea a carón do mar, porque na costa sempre as temperaturas non fluctúan tanto, nin do día para a noite, nin do verán para o inverno. O sea que aquí na costa temos o clima moi atemperán, mantense. A ver, si é verdad que hai un día ou dous de frío ou un día ou dous de moitísimo calor no verán, pero non é algo que o levemos ao extremo durante 15 días. Eso aquí non pasa, porque o mar templa todo. Entonces nós mantemos como unha temperatura casi todo o ano. Eu sempre digo que temos dúas estacións. Unha é o primaveroño e o outro é o inverno, e depois empeza outra vez o primaveroño, que máis ou menos é a mesma temperatura durante 9 meses ou 10. Entón, que facer? Como saber cal é o mellor tomate para plantar na túa horta? Non vale de nada, de verdad, que teu cuñado che dixera toma este porque a min dáseme moi ben na miña horta e a ti vais che dar, porque non vai a ser así. E se é así é unha casualidade, pero se non tendes a mesma horta non vai a ser o mesmo caso. Entón eu, que vos recomendo? Que compredes solo, exclusivamente, 4 tomates de cada clase. 4, E con isto non estou dicindo comprar o que queirades e tal. Pero se ides a plantar, por exemplo, solo 2 dúcias de tomates, que eu non recomendo plantar máis, porque depois leva tempo coidalos, leva tempo entutoralos, leva tempo mirar folla por folla que non teñan unha peste, leva tempo mirar que non teñan a tuta, quitarlle todos os gusanos que... Todo leva tempo. Entón, cantos menos plantedes, sempre é cando vos cheguen para consumir, claro, pero cantos menos plantedes, mellor, porque os ides a ter moito máis mimados, moito máis coidados, moito máis sanos, porque ides a ter máis tempo para dedicarlle. Entón, se só plantades 2 dúcias de tomates e colledes 4 tomates de cada variedade, ides a ter 8 clases de tomates na vosa horta, tendo só 2 dúcias, 4, pois, negro de Santiago, 4 rojo en rama, 4 tomate pera, 4 azul mar ou mar azul, 4 amarillos, 4 variedades, 4 de cada. Entón, iso que nos vai a dicir que se empeza a primavera e xa na primavera unha clase, un dos 4, xa vos colleu peste, bueno, coidando a todos por igual, porque senón non hai non faz unha medida. Pero ti, se lle vas a botar, non como eu ao principio, ao mellor boto un pouco de azufre, un pouco de cobre ou de caldo bordolés, despois, cando empezan sacas flores, a deixo de botarlle e procuro botarlle solo leite, ou leite con bicarbonato, ou, bueno, dependendo do que teñan, non?
pero cousas como máis naturales, porque senón é o que dixía aquí a compañera, prefiero compralos. Se teño que estar a sulfatar todas as semanas, só os compro, porque total, se van a ter químicos, para que quero plantalos eu? Planto outra cousa que non me colla peste e non paso o traballo, porque total comprados no verán valen tirados de precio, que non che chega a €1 o quilo. Entón, pois claro, que di a compañeira, é mellor xa compralos feitos, xa non rejas nin nada. Entón, tan pronto como eses 4 che colleron peste, ti xa sabes que ese tomate para a túa horta non sirve. Por moito que che guste ou por moito que teu cuñado che dixera que se dá moi ben porque a ele na súa horta se lle dá moi ben, porque cada horta ten a súa climatología, polo que sexa, pola fisionomía da horta, por como tes plantado, por como tes dirigido cara ao sol o teu plantío, por miles de cousas. Entón, eses 4 tomates que xa che colleron a peste a principios de primavera, eu xa os quitaría da horta, que xa nos deixaría nin seguir, porque depois, claro, a enfermedade vai se transmitir, porque é a mesma para todos os tomates. Solo queremos ver cal é o tomate que mellor aguanta. E cal é o mellor que tomata o que mellor aguanta? Pois, tratando a todas as especies de tomate que plantaches, tratando a todos por igual, o que chegue a setiembre e estea aínda bonito, que as follas verdes, que non, bueno, que o suportou bastante ben, que non tuvas que podar demasiado porque colleu peste ou así, ese é o tipo de tomate que se dá na túa horta. E querido amigo, querida amiga, sentindo moito, aínda que non sea o tomate que máis che gusta, vai a ser o tomate que se dea ben na túa horta. Falando de tomates, non se pode andar con... É que a min ese non me gusta tanto como a este, que me gusta máis. Pero se non se che dá na horta, é como di a compañeira, tens que estar a sulfatar todas as semanas, recomendoche compralos, xa feitos, xa veñen feitos. Madre mía, que manden mensajes como me enrollín. Galicia, diría gallego. ¿Alguien sabe qué idioma habla la señora? Hablo gallego. Soy de Palestina. Madre mía, que chea de xente entrou por aquí do mundo inteiro, Dios mío. Yo tampouco puedo darle al like. Ai, Dios mío. Rafa, solo me pasa nos shorts. Podo darlle o like, pero non me aparece facer comentarios. Gracias. Si vos pasa a máis xente, ai, por favor, dadelle o like, que só hai 150 likes, e son 230 personas, Dios mío, non costa nada, de verdad, prometo-vos que é totalmente gratuito. Se algunha vez alguén vos cobra algo por darlle o like, pago eu, invito-vos eu. Pero, bueno, se a alguén máis lle pasa iso de todas formas, vou non a mirar, porque... pareceme raro, e ao mellor fun eu que ao subir o short que lle puxen para que non se comentara ou así, que pode ser, que ao mellor tamén o fixen sin querer. Mirade se a alguén máis lle pasa. Galicia, noroeste de España, muiñeira, pulpo, a emisaria María Teresa. Muiñeira, pulpo, empanada, nusca, su madre, caminos. Ai, que bueno ese comentario, por... Eu quero unha captura, non sei como se saca a captura de pantalla daqui, pero vou a facer unha foto, porque non me quero olvidar. Ai, por favor, que mensaje máis juro. Ai, Dios mío. Aí vai. Que tiño unha foto porque me pareceu super simpático, o sea. Víctor preguntou, ¿alguien sabe que idioma habla esta señora? Víctor, a ti te coge en la cabeza que habiendo aquí 200 personas que nadie entienda que idioma hablo? Todo o mundo sabe que é gallego, menos os que entran así. Son un suscriptor do teu canal. ¿Alguien sabe que idioma habla esta señora? Es gallego. Galicia, ¿dónde está Galicia? Pois eso, noroeste de España, muiñeira, pulpo, empanada, nusca, su madre, camino de Santiago. Ai, que bueno, que bueno. Víctor habla gallego de Galicia. Notase que salín onte, verdad? Porque teño así medio quiquirico. Cantín moito. Non é que fora unha noite tal, pasino moi ben, entonces, pois. Madre mía, que pesadez, eres moi...
agradable esta información se tiene. Por Dios. Tomates. A ver, vou pasar xa para baixo, porque non sei de que estabades a falar aí. Este idioma se parece ao portugués. É que Portugal e Galicia foron separados pola política, pero era a mesma terra. Entón, claro que se parece, é normal que se pareza, é máis ao español tamén. Se ven comentarios perfectamente. O problema eu penso que non é que se vexan os comentarios, senón que hai persoas que non poden facer comentarios nos shorts, e dame un montón de rabia tamén. Ola, Nusca, son un suscritor do teu canal, unha consulta. Me regalaron 2 perales de San Xoán con as raíces á vista. Canto duran sin plantar na terra antes de secarse? Francisco, deberías de plantalos xa. E se non os queres plantar aínda, porque o sitio no que os queres plantar telo ocupado ou o que sexa, o que non podes é telos en agua. Non é como unha planta ornamental que, bueno, pola na aguiña xa a plantarás. Se son frutales, e máis a pera sanxoaneira, tela que plantar xa agora para que che empecen a dar xa agora en San Xoán. A pera sanxoaneira, bueno, a que eu lle chamo a pera de San Xoán, que son sanxoaneiriñas, son peras moi pequeniñas, como ovos, do tamaño dun ovo. Veñen por San Juan, o sea, a finales de verán, e hai nas que coller moi verdes, porque senón despois fan hueco no medio, fan como unha podredumbre, logo pudren, son moi tal, pero son moi ricas. O que podes é plantalos en unha pouca terra, aínda que non sexa a terra que eles vayan a quedar ali, pero polo menos empezan a botar as raíces máis pequeniñas. Sabes que os árboles primeiro botan as raíces gordas, depois botan unhas raíces. As raíces gordas só son para que o árbol asente, para aguantarse do vento. Despois empezan a botar raíces como secundarias que tamén van a axudar a afianzar o árbol ao chan. E desas raíces, digamos, secundarias, pois é cando empezan a salir as raíces que son as blanquiñas, as máis pequeniñas, máis delgadiñas, que son as que realmente lle van a dar de alimentar ao árbol. Pero se as tes en agua non che van a botar ese tipo de raíces, porque os frutales teñen as raíces moi leñosas e non botan tan facilmente raíces como unha planta ornamental que quitas un esqueje e o pos en agua. Entón, canto tempo? Canto menos millor. Máis dunha semana eu xa che diría que non. Polo menos poñelas en terra, aínda que non sexa o sitio definitivo, e despois máis na primavera pois as cambias. Se é porque ao mellor no teu sitio fai neve e non queres poñelos no sitio porque non lle dé a neve ou frío, podes plantalos en un capacho con terra furado, un capacho furado, e poñelos dous xuntos así e telo protegido. Ou poñelos xa no sitio que vayas a poñer, se é polas heladas, e poñerlle un tipo así como a malla térmica, ves? Como o tipo da malla térmica, porque che vai a axudar a protegelo no inverno, das heladas e do frío. El gallego es una lengua románica, viene del latín, igual que el francés, el italiano, el catalán, el portugués, el español, el castellano, como moitas lenguas. Bonitos idiomas los de España, euskera, catalán, gallego, moi bonitos todos. Para que pides chatear, tes que darnos 3 puntos, activar o chat en directo. Pero hai alguén que non pode chatear agora aquilo no directo. Que rápido pasa esta hora. Ai, sí! Xa vai a pasar rapidiño, Dios mío. A esta tamén a vou a mandar a paseo. Inmaculada, a verdad que, madre mía, que pesadez, eres moi agradable, esta información se tiene en YouTube. Por Dios, tanta verborrea. Ela de que querías que falara, lo, tomates, fu. Pero mira unha cousa, Inmaculada, podes marchar cando queiras, e se non xa está que xa che marchin eu. Vamos allá. Hai 3 puntiños, bonitos idiomas, hola. Para que pides chatear? A planta do incienso plantase en terra ou en tarro. Mira que sale un pareado, en terra ou en tarro. Mira, a planta do incienso
Dios mío, é que se dá tan ben. Bueno, a ver, eu non entendo como a xente lle pode morrer a planta do incienso, porque eu cando a podo son moi drástica, como se me dá genial, pois podoa drásticamente. Ás veces botoa donde teño plantados os tomates, para axudar a que a tuta non veña, porque o olor é moi fuerte e como que a confunde, non vai ao tomate, non? Entonces, eu incienso, cando a podo, eu corto así en cachiños, pequenos, eu lle tiro alrededor dos tomates, eses cachiños préndenme todos, sin plantalo, nin en terra, nin en tarro, nin en agua, pousados en riba do chan para facerlle como un mantillo para que o cheiro lle ahuyente as polillas da tuta absoluta do tomate, que depois é un problemón no verán, e préndenme todos. O sea que a planta do incienso vai se dar ben en maceta ou na terra, na horta, pero é unha planta que se dá mellor fora, na intemperie, e a pleno sol, porque se está en dentro vai a estar mustia, vai a estar triste, vai a estar opaca, sin colores brillantes, nin ten tanto olor. Bueno, a ver, o incienso, a planta do incienso, é unha planta que por si sola, se está aí quieta, non pasas polo lado dela e dixas, ai, como resende incienso. Non, tens que tocar, ou tela que mover, ou tens que frotala, ou queimala, ou secala, ou facela en baño maría, ou algo así, para que solte de verdad o cheiro fuerte e incienso. Pero por si sola non tal, a non ser que a tritures, a machaques ou que a cortes en cachiños. Así que, pois eso, xa sabes. Ola, chego tarde, xa mirarei a grabación, María Dolores, pois sí, porque tal. A mí morreme a planta da Pascua. Morreche a planta da Pascua. Adrián, de verdad, mira, a planta da Pascua ten moitas cousas a ter en conta para que non morra. O sea, é unha planta que en principio necesita que lle dé o sol, pero a mediodía, o sea, solo mediodía. O outro mediodía ten que estar en oscuridade absoluta. Ten que dormir, porque senón non sabe facer esa estratificación, ese descanso, ese letargo, e necesita facer letargo todos os días. Iso unha. Despois, iso de poñerlle un platiño por debaixo con agua, non, iso é outro error tremendo. A planta esta pode estar seca por inmersión solo do tarro en agua, haina que deixar, cando está seca de todo, hasta que se empape. Sacala, deixala escorrer ben, antes de volvela a poñer no sitio onde a teñas, porque non pode estar encharcada. E con eses dous consellos non debería de morrer. Feliz ano, sí, claro que xa son as 8. Anda, isto sí me gustou, enciendo para a tuta. Xa estou poñendo en práctica. Non podes plantar o incienso, non podes plantalo, por exemplo, entre tomate e tomate. Ou, bueno, sí que podes, é unha planta que che vai a axudar moito, pero é unha planta que enraíza moito, entón vai a impedir un pouquiño o crecimento dos tomates. Entón, o tomate telo que separar polo menos medio metro unha planta da seguinte planta. Medio metro, E claro, se lle metes unha planta de incienso no medio, vai a ser como se plantaras outro tomate aí no medio, a non ser que a planta sexa pequeniña e todos os anos a arranques para que sexa unha planta nova, porque enraíza moito abaixo. E o tomate necesita espallar as súas raíces bastante. Así que, para evitar a tuta no tomate, se queres plantar, aconselloche mellor sempre intercalarlle albahaca, tomate, prixel, tomate, albahaca, tomate, prixel, así, albahaca morada ou o que non vos aconsello é a que é de comer, a que venden nos supermercados como follas frescas para comer, non? Para facer o pesto, por exemplo, que son unhas follas moi delicadas, suaviñas. Hai outro tipo de albahaca que é ruda, rústica, e esa ten moitísimo máis cheiro, pero casi é insoportable. Para evitar este tipo de cousas é moito mellor. E a albahaca morada tamén ten un olor fuertísimo, o sea que vos recomendo coller o tipo de albahaca que é como picuda, parecese máis a folla a erva luísa,
que a albahaca normal que é como a redondiña, dadesvos conta. E intercalarlle sempre tamén plantiñas de prixel. E con isto, miña querida xentiña, non me queda outra que dixirvos tamén, porque xa estou mirando aquí a xente que está dicindo hasta mañá Nusca, hasta mañá na televisión de Galicia, que vou estar no Quen anda aí. Bueno, pois se vas a estar tamén pois por ali, tamén nos vemos, Manolo, non sei quen eres, pero bueno, se mañá vas ao Quen anda aí, fálame, porque non me dou conta. E nada, xentiña, se antes de marchar queredes darlle o like, queredes non, tendeslle que dar o like, pois dadelle, xa nos marchamos todos. Moi amodiño cas uvas, que teñades unha noite fantástica e que se comprades marisco que vos sala todo cheo, porque a minha última sentola salou vacía de todo, e que non se vos queime nada na cena. Que seades moi felices e vémonos, mi madre, vémonos para o ano, porque antes do ano que ven non nos vemos outra vez por aquí. Que pasedes unha boa noite, miña querida xentiña, coidádevos, portádevos moi ben, pero sobre todo, sede moi, moi, moi felices. Bicos!